Tira de forgar. Pesar, como eran tan pobres non tiñan que dar. Saliu o zorro detrás do silveiro. Víneme buscar que eu son carniceiro. Gracias a Dios que carne ya tenemos. Juanciño de mi vida, ¿en dónde lo hallaremos? Saliu araña do seu arañal, eu son panadero. Foi largas terras, por fin dei chegado agora. Veño darlle as boas noites a toda a xente da boda. A toda a xente da boda, ahora lle vou preguntar ei se nos dan o permiso pra lle poder brindar. Ahora salgo de adentro. Asomei esta ventana que lle quero preguntar tanta xente que hai á porta que é o que ven buscar. Que é o que ven buscar e voulo dicir agora, non lle ven por cousa mala, venlle por honrar a boda. Venlle por honrar a boda, tamén lle vou a contar, además de honrar a boda, vimos buscar de fumar. O padriño foi ao estanco e díxolle ao estanqueiro: levarei pouco tabaco que costa moito diñeiro. A madriña foi ás roscas pa traer nunha pineira, cansouse de pasear e non deu ca rosquilleira. Iso eu non paso a crelo e eu pasei polos pasantes ha de haber roscas e tabaco que todos son arrogantes. Todos como hermanos, mira que ben o pasamos, os que organizaron esto que vivan por moitos anos. Estanqueiro era unha gran costureira, un día estaba cosindo no cuartiño da palleira. Anselmo de Vilanova, que era rapaz que la tiña, foise por tras do rechado por ver o que la facía. Rosiña estaba facendo unhas bragas e o sostén, foinas a probar ao cuarto por ver si lle estaban ben. Anselmo estaba mirando, xa non se tiña de pé, e díxolle a Rosiña: que pernas tan blancas tes. Arrenego te yo demo que te trouxo por aquí, mala sarna te persiga. Que colorada te pos, moi vergonzosa parece. Pois nos amos casar, inda xa sei ver máis veces. Non te poñas tanto liño, xa te podes convencer, e mentres que estea solteira non has de volver ver. Selmo non tiña pensado de casarse ca rapaza, porque non lle tiña dote nin lla querían na casa. Que si que lle dio as pernas cambiou de parecer, que dote nin que demonio, yo que vale que muller. O día 3 de setembro na capilla do Aleixo, por un si que deu Anselmo entrou libre, saliu preso. Cando salía da iglesia díxolle o cura Anselmo: ahora xa tes quente quente as canelas no inverno. Falta me fai, señor cura, moito lle teño sofrido. Dormir solo no inverno é bon pra morrer de frío. Contestou a Rosiña de la porta enfadada, pois a usted, señor cura, tamén lla esquenta a criada. San Selmo facía ben, Rosa seica lle ganaba. Aló pola medianoite Anselmo quedou dormido e díxolle a Rosiña: despértate, meu marido. Copia! Tantas ganas que lle tiña xa parache meu danzante, cando hoxe estás cansado, ti farás pra máis adiante. A todos, moitas.